A Deputación de Ourense aprobou na Xunta de Goberno un conxunto de actuacións que mobilizan un investimento total de 423.825 euros, destinados á execución de proxectos en distintos concellos da provincia e na Mancomunidade de Municipios da comarca de Ourense. Estamos en actuacións que son claves para o territorio e por ende, para os veciños, que son fundamentalmente melloras de camiños e viarios municipais fundamentales para a mobilidade no rural, tamén intervencións en saneamento e abastecemento que son servicios básicos esenciais para os veciños e, por suposto, actuacións noutro servicio esencial como é o alumeado público e, concretamente, na súa eficiencia enerxética. Todo o mundo sabe que estamos empeñados en que a eficiencia enerxética, que contribuye dun lado a mellorar obviamente o servicio, do outro lado a producir un importante aforro na factura de luz dos concellos, que é moi amplia, lles podo dicir por propia experiencia que é moi importante, e por outro apartado, porque non solamente a alumeada é o suministro para os diferentes servicios do concello, e iso supón unha cantidad importante de recursos. As axudas aprobadas benefician os concellos de Beariz, Boborás, Castrelo de Miño, Cortegada, Cualedro, Oirixo, Lobeira, Monte de Ramo, Ríos, San Cibrao das Viñas e Vilar de Barrio, ademais da Mancomunidade Voluntaria de Municipios da comarca de Ourense.